Por participar. Hola, o que queiras. Vai ler un poema e entregades esos regalos. Vai ler un poema e entregades os regalos. En fin, creo que antes falábamos do que era o lugar e o deslugar, non? Temos a sensación ás veces que estamos en lugares en que non estamos, sentimos desacougo, é como estar no baleiro, falta algo, alí non pousou aínda, non é un lugar humano aínda, non? Ou é un lugar de medo, de tal. É xustamente o contrario o que chamamos o lugar, o hábitat, un ecosistema, non? E alí onde hai diversidade, onde hai vida. Eu estaba aquí escoitando esa música e como realmente se estaba a crear, se existía antes o lugar, pero estaban as cousas a levedar, a espreitar, non? E así que agradezo moito, de verdade, aparte de que este o meu nome por aí polo medio, realmente penso que é un nome que o importante é o que pode representar, alén da persoa, ser como antes dicíamos, na natureza ten que haber, hai marcas, non? Hai, que sexa unha marca simplemente aí, pero que o importante é que xuntos construamos ese lugar humano de biodiversidade, de igualdade, de liberdade, de soños, non? Escoitando, pensaba ler unha cousa, pero escoitando a esta maravillosa orquestra de cámara, non? Pois hai un, no meu último libro de poemas, se chama Boca da Terra, hai un poema dedicado nunha parte que se chama Oracións fúnebres, que son xustamente a xente, aos heroes anónimos, a xente extraordinaria tanta que hai no que chamamos xente corrente, que son os que de verdade, as persoas que de verdade terman das traves do, pa que non se derrumben as traves do ceo, non? Para que a vida mereza a pena, non? Entón, unha desas persoas a que lembraba aquí era un músico, pon unha dedicatoria a Francisco Xavier Comesaña, nado no exilio, fillo de galegos, galega e galego, nado no exilio na Habana, en Cuba, en 1944, estudante nos conservatorios de México e Moscova, mestre intérprete de Stradivarius, faleceu no Escorial en 2011, pois de retornar. Aquí pertencía a unha orquestra de Radio Televisión Española e morreu sendo bastante novo. Eu fixen este poema, se chama Alegro, Alegro. Un día, hai anos, faláchesme da meniña do ollo da auga. Leváchesme alí. Estaba nos teus ollos, no xusto centro dun lago de Cremona. Alí onde o luthier vernizaba o violín coa néboa matriz e penetraba nel, na alma da madeira, o día e mais a noite, a fantasía botánica no leve do acuático, o alento dos afogados na métrica dos remos, como aves antigas no contratempo do voar. E nese movemento argonauta das mans aproaba o violín, amigo alegro, amigo molto alegro. Leváchesme por unha ponte de Juárez a El Paso, lixeiro e clandestino, os brazos da memoria sostendo todo o peso, nunha man a maleta do exilio, noutra o acordeón, contendo os ventos do odre remendado do Odiseo, amigo alegro, amigo molto alegro. Leváchesme pola neve á fronteira en Finlandia, as notas xerminais no titubeo da ánima do fósforo. As pegadas sobre o seo dun pentagrama desprendido do ruído da historia, o foco aquel que esmagou a luz. Alegro, amigo, molto alegro. Abrimos aquí.